Logo de ter presentado unha emenda á totalidade rexeitada polo PP, o BNG presentou unha batería de emendas pro Salnés por un importe de 37 millóns de euros ás contas da Xunta para o ano que ven, que sairán adiante este martes no Parlamento. Son en concreto medio cento de propostas, moitas delas por un importe de case 5 millóns de euros sobre sanidade. Entre elas, aumenta o persoal do Hospital do Salnés. De entrada de 1 millón de euros para aumento de persoal, de enfermería, de TECAIS, decir, que son os auxiliares de enfermería, de celadores, de personal administrativo, de urxencias, que é os hospitais comarcais e en concreto o Hospital do Salnés é moi deficitario en este persoal e é necesario aumentalo. Tamén garantir as urxencias pediátricas ás 24 horas no hospital. Creemos que ten que haber urxencias pediátricas no Hospital do Salnés, toda vez como está a atención pediátrica nos centros de saúde e nos PAS. Parecenos fundamental, igual que logopedia, terapia ocupacional ou xeriatría. O Hospital do Salnés non ten estas dotacións. En política social, emendas por 5,5 millóns de euros para a ampliación das escolas infantís do Grove, Cambados e 4 novos centros de día para a comarca. Necesarios, é o caso do Grove, o caso da Illa, é o caso de Meaño, o caso de Vilanova. Poñemos unha partida de 1 millón de euros, que serían 250.000 euros para cada un, para proxecto e inicio. Tamén 2,7 millóns de euros para a compra do antigo asilo de Cambados. Ainda hai tempo para mercalo, toda vez que a Administración, tanto o Concello como a Xunta, teñen instrumentos para que aí non se poida facer outra cousa que sexa a actividade asistencial para que estaba dotado, non? Tamén salientan actuacións nas infraestructuras marítimas, saneamentos e melloras medioambientais. Porque é fundamental o sector do mar. É fundamental o mar e o que é o saneamento. É dicir, para que deixemos de contaminar o ben tan preciado como é a Ría da Arousa ou infraestructuras. En materia de ensino propoñen case 1 millón de euros, así como medio millón para o cuarto xulgado de Vilagarcía, outro tanto para un plan para a desestacionalización do turismo e 2,5 millóns de euros para actuacións na rede viaria.